Confírmase a crise do Obradoiro e faino no peor momento. Cando a Liga esmorece, todos loitan pola supervivencia. Como por exemplo o Guipúzcoa, pecha cancelas desde a novena xornada, que saiu do descenso grazas á vitoria sobre os santiagueses. Sen Singler nin Simons, o Obradoiro sufriu outra vez no rebote. Concedeu 40, lastrado tamén polo erro no tiro. Hemos fallado 4 bandejas de 1 contra 0, bajo el aro, 4. Eso son 4 rebotes, por ejemplo, ¿no? Hemos fallado 6 tiros libres cuando somos el mejor equipo en tiro libre de la liga, ¿no? Por porcentaje. Malia todo, no terceiro cuarto Obradoiro chegou a estar a 2 puntos, pero os erros no definitivo condenaron a unha derrota que o deixa 2 triunfos do descenso. Este resultado prexudicou tamén o Breogán, que cae a última praza tras perder na pista do Real Madrid.